unha intervención pública ao precio do alugueiro. Nós creemos que nunca houve unha política social para garantir o dereito á vivenda realmente, nunca foi unha prioridade e sigue sin ser unha prioridade, e nós creemos que hai o dereito á propiedade privada, pero tamén hai o dereito das persoas á vivenda, e hai que acadar un equilibrio que hoxe nós creemos que non temos. Por eso, na iniciativa que propoñemos, elaborar un plan de vivenda que teña en conta estas cuestións que acabo de decir e que resolva o problema estrutural da dificultade do acceso á vivenda. E nós creemos que para eso é necesario apostar por un parque de vivenda social en réxime de alugueiro público que poida regular o precio e a accesibilidade á vivenda. Gracias, señor Sánchez García. Turno ahora para a señora Martínez, portavoz do Grupo Mixto. Ten vostede a palabra. Gracias, presidente. Ben,